Como se produciu a chegada do Islán á Península Ibérica? En cantas etapas poderíamos dividir a historia de Al-Ándalus? Por que se di que Al-Ándalus chegou a ser un referente político, económico e cultural na Europa occidental na Idade Media? Foi Galiza ocupada polos musulmáns? A estas e outras preguntas tentaremos dar resposta neste episodio. Son José Antonio Martínez e estás a escoitar Historia Takeaway, o podcast que saca a historia das aulas para que a leves e a escoites onde ti quiseres. Al-Ándalus, os musulmáns na Península Ibérica. Historia Takeaway. O Al-Ándalus, o Islán, é unha parte importante da historia de España. Non só pola súa presenza política entre o ano 711 e 1492, senón pola súa influencia posterior. Parecerá obvio, mas hai que lembralo. Na historiografía tradicional, apostouse por un enfoque de pobo invasor e a verdadeira, entre comiñas, España loitou durante toda a Idade Media até acadar a súa expulsión. É paradoxal, mas nos fala moito da forte carga ideolóxica na narración da historia de España. Un pobo como os visigodos, que estivo aquí pouco máis dun século e medio, como contamos no episodio anterior, foi considerado como sérmolo da España contemporánea. Non só, da España. É a realidade islámica que estivo aquí na península case 8 séculos, a que foi abordada como algo alleo á idiosincrasia española. Incrible, se temos en conta o énfase co que a historiografía loaba os pretendidos éxitos da historia de España. A primeira monarquía autoritaria, os reis católicos, a descuberta da América, a primeira volta ao mundo, o imperio máis grande, o dos Austrias, e así outras moitas cousas máis. Pois aquí temos a principal potencia económica, política e cultural do século X, o Califato de Córdoba. Por que non se reivindicou? Mais vamos ao que vamos. O noso obxectivo é presentar en pouco máis de 20 minutos, nunha carilla de folio, os trazos principais de Al-Ándalus. E para non perdernos, dividiremos os contidos a tratar en evolución política, economía, sociedade e cultura. 800 anos dan para moito. Así, imos falar dunha primeira etapa do século XI, onde podemos diferenciar varias subetapas, o Emirato dependente de Damasco, o independente de Córdoba e o Califato de Córdoba. Un segundo momento que abranguería o século XI até mediados do XII, onde falaríamos dos reinos de Taifas e das invasións de almorávides e almohades. E unha última etapa singularizada no reino nazarí de Granada que pervivirá até o ano 1492. A conquista. Quedádevos con isto. Foi unha conquista moi rápida. En 4 anos, do 711 ao 15, desapareceu o reino visigodo para non volver. E como podemos explicar isto? O primeiro, debido á crise interna, a guerra civil case constante dos últimos anos do reino visigodo. Como comentamos no episodio anterior, a rápida desaparición da monarquía visigoda mostra a descomposición do reino, xa antes da chegada dos musulmáns. A posible coalición entre os partidarios dos herdeiros de Bitiza e os musulmáns fronte ao rei Rodrigo non é máis que un novo capítulo do que viña acontecendo entre os nobres visigodos dende mediados do século anterior. Tamén hai que ter en conta a capacidade que tiveron os musulmáns para establecer pactos e acordos cos dirixentes locais. Asináronse capitulacións, pactos onde se respetaba a autonomía e as propiedades das élites dirixentes, ao mesmo tempo que se era tolerante desde o punto de vista relixioso. Isto racha coa idea de persecución relixiosa que se intentou transmitir en crónicas medievais posteriores que trataban de justificar as guerras de reconquista. Un terceiro aspecto que influiu moito na rápida conquista foi o desinterese e mesmo apoio de grande parte da poboación, farta da explotación e das cargas impositivas por parte da monarquía visigoda. E que conquistaron? Grande parte da Península Ibérica. Agás, algunhas zonas como os Montes Vascos, as zonas montañosas da Cordillera Cantábrica e fundamentalmente a Galaecia. Así, os musulmáns chamarán Al-Ándalus a parte da Península Ibérica baixo o seu dominio, denominando Galiza ao resto.
Até a incursión de Almanzor a fins do século X, a presenza musulmana na Galiza será puntual e esporádica de existir. O Emirato dependente de Damasco, 714-756. O Imperio Islámico estaba dirixido por un califa, xefe político e relixioso, ao fronte de cada provincia un emir. Así, o territorio conquistado na Península Ibérica, Al-Ándalus, configúrase como a un emirato. Desta primeira etapa destacamos a derrota musulmana na batalla de Poitiers contra os francos no ano 732. A derrota de Poitiers marcou un xiro na política islámica na Península Ibérica. Até ese momento limitárase a unha explotación económica, mais a partir de aí vaise proceder á explotación das terras. É o momento tamén onde comezan os conflitos entre os povos ocupantes, destacando a sublevación dos bereberes, imprescindibles na conquista, mais que foran relegados dos postos de mando e os que se lles outorgaran as peores terras. O Emirato Independente de Córdoba, 756-929. Non eran raros os enfrontamentos e movementos secessionistas no mundo islámico. O derrocamento e o asasinato da familia dos Omeyas, cun cambio de dinastía, mas tamén de capital do imperio, pasouse de Damasco a Bagdad, comportou que o último supervivente da familia, Abderramán I, atopase refuxio no Al-Ándalus, sendo recoñecido como emir, establecendo unha independencia política do imperio, aínda que mantendo unha dependencia dende o punto de vista relixioso do califa de Bagdad. Durante este período, os emires van ser quen de lograr a unificación do Al-Ándalus. Así, controlarán e reorganizarán o exército, acabarán coa diferenza entre os árabes e porán fin á sublevación dos bereberes. Con todo, no século IX asistiremos aos levantamentos protagonizados polos mozárabes en varias das cidades andalusís, que acabarán sendo aplastados e provocarán a fuxida de algúns destes mozárabes aos reinos cristiáns do norte peninsular. No exterior, manterán relacións cos reinos creados ao norte de África e terán que facer fronte ás incursións marítimas de normandos e vikingos, que obrigará a amurallar as cidades, establecer cintenelas por toda a costa andalusí e desenvolver unha frota naval. Na última parte do período, a fins do século IX, resurdirán as discrepancias con sublevacións fronterizas, protestas mozárabes contra o pagamento de impostos que se converten nunha revolta étnico-social que rematará co surdimento de cidades independentes do poder do emir, tales como Sevilla, Granada, Mérida ou Toledo, entre outras. O Califato Cordobés, ano 929 ao 1031. No ano 929, o emir, Abderramán III, proclámase califa, é dicir, xefe dos crentes, ráchase entón con calquera dependencia do califa de Bagdad. O califa é o xefe político e tamén o xefe espiritual, quen xulga en última instancia, quen decide o gasto público, quen dirixe a política exterior, quen dirixe a administración, directamente ou a través do seu hachid, o primeiro ministro, e, como non, o xefe supremo do exército. Ou sexa, tiña todos os poderes. Neste período, Al-Ándalus convértese na potencia económica, política e cultural da Europa occidental. Nun primeiro momento, pacificará o interior da Al-Ándalus, aproveitando posteriormente as divisións entre os reinos cristiáns para se erixir como árbitro da rexión, intervindo nos diferentes reinos para situar e apoiar os seus candidatos á coroa. A fins do século X destacará un tal Muhammad ibn Amir Almanzor, de sobrenombre Almanzor al-Mansur o Victorioso, quen, sen ser califa, exercerá como dictador durante máis de 20 anos, collendo todos os poderes, e continuará a política de manter a orde no interior e intervir no exterior. Mais que na súa necesidade de pagar mercenarios para o seu exército, para manter o poder, obrigará a súa de impostos, o que provocará un descontento popular, que sufrirá posteriormente o seu fillo pequeno tras a súa morte, un levantamento da aristocracia, unha sublevación bereber que conduce a unha división da Al-Ándalus en reinos independentes dirixidos por xefes bereberes, eslavos ou árabes. Unha curiosidade.
para que veades o perigo de tomar literalmente as fontes como verdadeiras. Mala que as crónicas cristiás medievais indican que a Unión Castela-Leonesa supuso a derrota de Almanzor na batalla de Catalañazor, a realidade justamente foi a contraria. Os imperios norteafricanos e as taifas. Durante o século XI asistimos á división da Península Ibérica en numerosos reinos enfrontados entre sí, sen que a relixión o impida. No Al-Ándalus prodúcense guerras locais que derivan en enfrontamentos étnico-sociais entre árabes andalucís e os bereberes ou recén chegados os eslavos. A división e a guerra van ser constante neste século, mas non hai ocupación do territorio. Chegaran a dominar o Al-Ándalus imperios norteafricanos, almorábides e almohades. Aínda que inicialmente os omeyas foran quen controlaran o norte de África, unha vez finalizado o califato e dividido Al-Ándalus en reinos de taifas, a toma de Toledo por parte de Alfonso VI no ano 1085 fará que os reis musulmáns soliciten a axuda militar dos almorábides para se enfrontar aos reinos cristiáns. O concepto é o concepto. Taifas. Denomínase taifa os reinos ou principados que se crearon no Al-Ándalus tras a fin do califato de Córdoba, ano 1031. O seu nome provén do termo árabe facción e chegaron a existir 26 reinos ou taifas. Fálase da existencia duns primeiros reinos de taifas que finalizaría coa chegada dos almorábides, duns segundos reinos de taifas que abranguerían dende a desaparición dos almorábides ata a chegada dos almohades e duns terceiros reinos de taifas que se prolongarían desde 1212, coa derrota musulmá na batalla das Navas de Tolosa, ata a caída do único supervivente taifa, o reino nazarí de Granada, no ano 1492. O século XI ven marcado polo pagamento de parias que teñen que realizar os reinos de taifas aos reinos cristiáns para garantir a súa autonomía. Isto provocará un desprestixio dos reis musulmáns, ao tempo que un forte descontento popular, debido á suba de impostos para poder pagar as taifas, que levará, por unha parte, o exterminio dos xudeus en Granada, ao vincularse os xudeus ao cobro de impostos, e o inicial apoio da poboación musulmá aos almorábides. Os almorábides. No ano 1088 vólvese solicitar o apoio militar almorávide para frear a presión que estaban a exercer os reinos cristiáns, en concreto el Cid, desde Valencia. Estes, os almorábides, aproveitarán para ocupar todo Al-Ándalus. Maia un apoio inicial da poboación, pola súa oposición aos impostos, pronto surdirá un forte malestar e mesmo oposición por parte da poboación musulmá e sobre todo dos mozárabes, froito do seu rigorismo relixioso e a súa intransixencia fronte ao que non considerasen na liña da súa interpretación do Corán. Os almohades. Un novo pobo norteafricano virá ocupar o lugar dos almorábides, a quen derrotan inicialmente en África, como en Ceuta, 1148, e os que expulsarán da península grazas á colaboración dalgúns dos xefes bereberes que apoyaran con anterioridade os almorábides e co apoio da poboación hispano-musulmá. Male as vitorias contra os reinos cristiáns e un certo asentamento, a derrota da batalla de Navas de Tolosa no ano 1212 porá fin á etapa almohade na Península Ibérica. A incapacidade económica e demográfica impediu de facto durante todo o século XII a ocupación de territorios andalusís por parte dos reinos cristiáns, que non foron quen de aproveitar os enfrontamentos internos. Con todo, sairán reforzados, e o século XIII será o do forte avance territorial. Male o que poda parecer, o período das taifas foi unha época dun grande esplendor literario e científico, chegando mesmo a cotas superiores ao período anterior, o período califal. A última etapa, o reino nazarí de Granada. O reino nazarí de Granada
foi creación de Muhammad ibn Yusuf Nasr ibn al-Mar, Muhammad I, que se sublevou primeiramente en Arsona no ano 1232 para finalmente proceder á ocupación de Granada no ano 1237. A súa historia axúdanos a entender o simplismo de abordar este período como unha cruzada dos cristiáns contra os musulmáns. Para a creación deste novo reino, o reino nazarí de Granada, contou co apoio de Fernando III de Castela. O reino estenderíase posteriormente por Málaga e Almería. Granada, como reino vasalo de Castela, colaborará con el nas campañas militares contra Sevilla. Todo isto non se fará sen revoltas nobiliarias e sen o descontento polo pagamento de parias. O reino nazarí, en grande medida grazas á súa defensa natural pola orografía, o apoio dos benemeríns no norte de África e os propios problemas internos de Castela, sobrevivirá ata a conquista dos reis católicos no ano 1492. A economía de Al-Ándalus. A economía islámica é esencialmente urbana. As cidades, como en época romana, son os centros comerciais e artesanais. Revitalizáronse cidades visigodas ao se incorporar o circuito comercial islámico, creándose novas. A función comercial podía dominar, pero tamén había algunhas que eran simples acantamentos militares ou centros políticos, e tiñan en común a presenza de murallas, da mezquita e do zoco ou souk, o mercado. A agricultura e a grandería. Contaron cunha agricultura desenvolvida. Destaca a agricultura de regadío, para abastecer os centros urbanos cuns produtos moi variados, mais tamén con cultivos de secaño, entre os que destacan os cereais, o trigo, a base da alimentación, e oliveira. Sen moitas innovacións da agricultura, compre salientar o desenvolvemento das técnicas de almacenamento e canalización de auga, como as acequias, a presa ou a noria. Da gandería pouco se sabe. No século X xa atopamos a Al-Ándalus como a primeira potencia comercial do Occidente, cun desenvolvemento das rutas interiores, así como das exteriores. Temos comercio con Europa, do que se importa pieis, madeira para a construción naval, metais, armas, escravos, e en troca se exportan produtos de luxo, comercio con norte de África, do que se trae ouro e escravos, e con Oriente, Bizancio e Asia, con produtos de luxo, adornos e libros. A importancia do comercio vese tamén na activa e intensa circulación monetaria, e mesmo coa acuñación da moeda, o dirham. No que se refire á produción artesanal, destacan os produtos téxtiles para o consumo interno e a elaboración de produtos de luxo para a exportación, aspecto este último que se fomentou ao se converter Córdoba nun califato e tentar competir co boato de Bagdad. A sociedade hispano-musulmá. Al-Ándalus contaba cunha poboación heteroxénea. Por unha banda estaban os musulmáns, entre os que destacan os árabes, que nos primeiros séculos, no 9 e no 10, realmente era unha sociedade xustaposta e claramente diferenciada da indíxena. Eran aristocracia, estaban cohesionados entre eles para sobrevivir, eran a minoría da poboación e contaban coas mellores terras. A eles uniríanse os sirios chegados na metade do século VIII. Por outra parte, entre os musulmáns estaban os bereberes. Eran musulmáns, como dixemos, mas de unha etnia diferente, e foron utilizados como auxiliares no exército, dándoselle terras e zonas pouco urbanizadas e poboadas, sendo apartados do poder. Subleváronse xa, como comentamos, no século VIII, e quen permaneceron na Península Ibérica foron finalmente equiparados aos hispano-musulmáns. O outro grande grupo dos musulmáns e o maioritario foron os muladís. Son os cristiáns convertidos ao Islán. En liñas xerais, tiveron un rango inferior ao resto da poboación musulmá. En moitos casos, a conversión veuse como un medio de promoción social. Outro grande grupo social eran as denominadas xentes do libro, cristiáns e xudeos. De entrada, houbo tolerancia con estes grupos. Tiñan que pagar un imposto territorial por cada unidade de superficie e un imposto personal segundo a súa fortuna.
Os xudeos ocupaban un lugar privilexiado, xa que colaboraran dende un primeiro momento coa ocupación musulmá e estaban sometidos ás mesmas normas que a poboación cristiá. O concepto é o concepto. Denomínase mozárabe os cristiáns que vivían nos territorios do Al-Ándalus despois do 711. En principio, o seu número foi moi elevado, diminuindo co paso do tempo. Tamén perderon peso social, producíndose paulatinamente un proceso de arabización dos cristiáns. Chegaron a ter propias leis e mesmo gobernantes. Con todo, a xerarquía eclesiástica someteuse aos musulmáns e colaborou con eles. No relativo á sociedade, por último, habería que mencionar a presenza de escravos. A súa situación podía ser moi variada, destacando especialmente os eunucos. A cultura hispano-musulmá. Xa mencionamos ao longo do episodio as altas cotas que acadou a cultura no Al-Ándalus. En realidade, actuou como unha auténtica ponte cultural, tanto da herdanza da antigüidade clásica coa Idade Media, como do mundo oriental co occidental. Destacou pola gran recopilación de textos literarios, científicos e filosóficos. O gran gosto polos libros, polas traducións, obsérvase no mecenado do califa Al-Hakam II entre os anos 961 e 976, coa construción dunha grande biblioteca no Palacio de Medina Azahara. Destacan personalidades culturais da filosofía e da medicina como Averroes, Abul Qasis, Ibn Khaldun, Maimónides, astrónomos como Al-Mairiti e literatos como Ibn Hazm. O legado islámico podemos seguilo na península a través da lingüística, coa toponimia e na incorporación de termos ás nosas linguas. E, por suposto, destacan as súas grandes construcións, coa Mesquita de Córdoba ou o de Al-Safaría en Zaragoza. Isto é moito. Podemes facer un resumo? Como non? Quédate con estes 10 puntos. Primeiro, a conquista islámica da Península Ibérica foi moi rápida. En 4 anos, do 711 ao 15, dominaron o territorio e fixeron desaparecer o reino visigodo. Isto foi posible pola desintegración da monarquía visigoda, froito das súas sucesivas guerras civís, do apoio dunha parte da nobreza visigoda levantada contra o rei, do desinterese ou apoio de grande parte da poboación peninsular, cansa da explotación e dos altos impostos que tiñan que pagar, e, por último, da habilidade á hora de establecer pactos coas elites locais, garantíndolles a autonomía e as súas posesións, así como a súa política de tolerancia relixiosa. Segundo, os musulmáns ocuparon a práctica totalidade da Península Ibérica, a excepción da Galaecia romana, o territorio suevo de Galiza, e os montes vascos e algunha zona montañosa da Cordilleira Cantábrica. Terceiro, a evolución política de Al-Ándalus pode dividirse en 3 momentos, até o século XI, os séculos XI e XII e do século XIII en adiante, en concreto da derrota das Navas de Tolosa, 1212, ata a desaparición do reino nazarí de Granada en 1492. Cuarto, durante o Emirato dependente de Damasco, púsose fin á expansión territorial musulmá coa derrota de Poitiers fronte aos francos, 732. Procedeuse o inicio da explotación da Península Ibérica e tívose que facer fronte á sublevación dos bereberes ao non ficar satisfeito da súa posición económica, política e social despois da conquista. Quinto, a chegada de Ramán I no ano 929 supón o inicio do Emirato Independente de Córdoba. Impón o seu poder no Al-Ándalus en toda a Península Ibérica. Farase fronte ás incursións de normandos e vikingos e surdirán os primeiros problemas coa poboación mozárabe. Sexto, o século X é o período de maior esplendor político e económico de Al-Ándalus, o califato cordobés. Faise independente política e religiosamente do Imperio Islámico. Eríxese como principal potencia política e económica da Europa Occidental
intervindo nos asuntos internos dos reinos cristiáns. A principios do século XI non se poderá manter a pacificación interior e os distintos enfrontamentos levarán á división do califato en pequenos reinos ou taifas. Sétimo. Os séculos XI e XII marcarán o dominio de imperios norteafricanos sobre Al-Ándalus, almorávides e almohades. A presión militar dos reinos cristiáns farán que os reis musulmáns se vexan na necesidade de pedir o seu apoio militar. A falta de respaldo social entre a maioría da poboación hispano-musulmá e as derrotas militares levarán á fin da presenza de ambos povos na península. Os reinos cristiáns acabarán por aproveitar a división e os enfrontamentos entre os diferentes reinos de taifas, só sobrevivindo o reino nazarí de Granada até o ano 1492. Oitavo. A economía de Al-Ándalus era esencialmente urbana. As cidades eran centros comerciais e artesanais. Viviuse unha grande actividade monetaria, froito do desenvolvemento comercial que uniu Al-Ándalus con Europa, o norte de África e Oriente, Bizancio e Asia. Tamén destacou a agricultura de regadío e a produción artesanal. Noveno. A sociedade hispano-musulmán foi heteroxénea. Podemos distinguir dous grandes grupos, os musulmáns e as xentes do libro, cristiáns e xudeus. Entre os musulmáns destacan os árabes, a verdadeira aristocracia, e os muladís, cristiáns convertidos ao Islán. Grazas á inicial tolerancia relixiosa, xudeus e cristiáns foron respetados, só tendo que pagar un imposto especial. O número de mozárabes, cristiáns que vivían no Al-Ándalus, foi descendendo co paso do tempo. E décimo e último, Al-Ándalus é un referente cultural da Europa medieval. É unha ponte entre a Antigüidade clásica e a Idade Media, entre o mundo de Oriente e do Occidente. A cultura hispano-musulmá destacou en todos os campos do saber. E así chegamos ao final do episodio. Escoita, non é unha frase feita. Se tes algunha dúbida, se hai algo que non entendiches, se hai algo que non che cadra, non dubides en poñerte en contacto comigo. Como? @facemoshistoria en Twitter ou facemoshistoria@gmail.com se prefires utilizar o correo electrónico. Vai ao blog e ali atoparás por escrito o resumo deste episodio. Lembrades que chegastes hasta aquí, buscando unha axuda para as probas ABAU, que na pregunta teórica só tes que escribir unha carilla. Tamén te achegamos as ligazóns a outros contidos que che permitirán ampliar o que vimos de decir. Pon no teu buscador Facemos Historia e de seguro que ali nos atoparás. Vémonos, escoitámonos.